E as protestas masivas dos agricultores marcan o cumio europeo que se está celebrando agora mesmo nestes momentos en Bruxelas. Máis de 10.000 persoas e centos de tractores rodearon as institucións comunitarias e tomaron o centro da capital europea para protestar polo acordo entre a UE e Mercosur. María. Sí, e temos unha última hora sobre isto porque a presidenta da Comisión, Ursula von der Leyen, acaba de comunicar aos 27 durante a CEA neste cumio do Consello Europeo que esa asinatura do acordo entre a Unión Europea e Mercosur posponse a xaneiro, como así pedía Giorgia Meloni, a presidenta de Italia, un dos países, xunto con Francia, opositores a este tratado de libre comercio, como tamén o rexeita o sector agrario europeo, que por iso se mobilizou aquí en Bruxelas porque consideran este acordo inxusto. Unha gran manifestación que bloqueou o centro da cidade tamén protestando por esos recortes previstos para a futura PAC, a Política Agraria Común. Unhas protestas que derivaron en fortes cargas policiais. Outro debate clave aquí no cumio está a ser como financiar a Ucraína. A Unión Europea está traballando para acadar acordos para poder mobilizar un préstamo de reparación usando os activos rusos conselados. Unhas negociacións que semellan serán longas e moi complexas.